de que comece o espectáculo, non? Que eu aquí vin a aprender a ser clown. Pero antes, quítame o branco e negro e ponme a cor, veña. Bueno, pois mere, que hai que facer para ser unha auténtica clown? Bueno, o primeiro para adoptar a nosa silueta é que todo sae dende o chan. Temos que notar o chan nos nosos pés, Sí. logo os nosos xeonllos, Moi ben. logo as nosas cadeiras, Vale. logo temos que notar aquí os nosos hombros, Ai, os veña. brazos, xa vai saindo algún ruido, un xesto aí coa cara, e logo notar como camiña a nosa personaxe. Eu parece que acaba de salir do lago Ness. O clown, ao fin e ao cabo, é un neno. Os nenos o que fan é sempre xogar e non ocultan nada. E os clowns o que facemos en escena é non ocultar nada. Agora que sotes, imos a ver que tal se che dá isto do clown. Imos ver, a ver. Veña, vamos Pés alá. no chao. Parezco King Kong. Que é o primeiro que imos empezar, mere? Ben, o primeiro, uns palos chinos. Veña, algo Aí vai. sinxeliño. Dalle aí, a ver que é isto dos palos Veña, chinos. aí estamos. Ale, e isto para que vale? Aí vai. Pois mira, vou te ensinar. Mira, O público xo temos, mere? vai. Aplaudan aí, o público claro está que sí, por para aquí, animar. Aí vai. Mira, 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 mira. Aí vai, mira. Adícome isto profesionalmente. Eu adícome a facer espectáculos de circo, espectáculos de clown, fago contacontos circenses, e logo tamén baixo a marca de Moc Moc Espectáculos e Animación, son distribuidor de espectáculos de outras compañías. Vou probar eu os paus chinos a ver se é tan sinxelo como parece. ¡Aplaudan ahí, señores! ¡Aplaudan! ¡Hop! ¡Hop! ¡Ahí está! ¡Aplauso! Xa temos unha invitada. Ti onde cando te dedicas a isto? Pois levo 6 anos. Ole! Moi ben! Ides ver agora como se fai este truco de verdade, non? Moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Agora para rematar temos un truco final espectacular, non? Sí, impresionante. Pois veña, Aí ímolo ver. vamos. Saúda aí, Maruxi. Ben, para este truco que se chama o rola-bola, precisamos esta táboa e este rulo. Veña, parece doado. Isto é moi sinxelo. Se non hai que subirse, verdad? Nada máis que hai que poñer o rulo, a táboa, e ti tens que subirte e quedarte en equilibrio. Bueno, así se A ver, perdón, unha Así mantiña. sen máis. Veña, doute unha maniña. Aí vai. Traemos malabares que tamén podo. Bueno, antes de que parta unha perna, deixamos yo profesional, non? Acabamos contigo mellor. Graciñas por todo, Mere. É que se lle dá